Tal como onta anunciamos no Parlamento de Galicia, vimos de aprobar unha serie de propostas que revitimos de forma inmediata a SEPI e a Navantia para que se xan incorporadas o plan estratégico que Navantia está elaborando. E es trasladaré estas propostas polo miúdo e adianto que plantexamos que Navantia diferencie con balances a cada un dos asteleiros que conforman o holding Navantia o Asteleiro de Feneferrol, o Asteleiro de Cádiz e o Asteleiro de Cartagena. En segundo lugar, afondar na diversificación industrial, é dicir, abrir unhas instalacións productivas a todos aqueles que queran crear riqueza e emprego e, en tercer lugar, confirmar a aposta por las reparacións no caso do Asteleiro de Navantia en Ferrol. En definitiva, estas son as propostas que o goberno galego traslada a esta empresa pública sabendo que son propostas dun goberno sobre unha empresa que non ten competencias, pero entendendo que a proposta en materia naval lle corresponde a un goberno autonómico opinar e o goberno opina.